conversa co guionista falando de que era un tema importante que había que tocar dende todos os ámbitos e que tamén dende o cine. Entón, o guionista escribiu o guión da curta e despois houve momentos no que eu só ia producir a curta e ia dirixir a outra persoa, pero íase alongando no tempo, ata que ao final decidín facelo eu, porque era un tema que me tocaba e que quería contarlo coas miñas palabras ou a miña visión. Se temos en conta a parte na que eu non dirixía, moito. Dende que decidín eu dirixila, tardamos entre unhas cousas e outras como 3 meses en poñernos a andar e rodámola nun fin de semana, moi rapidinho, tamén porque a xenda da xente estaba complicada. Pois ese foi un traballo moi interesante, porque na idea original do guión, o que o guionista fixo foi plantexar a visión desde o neno, subxectiva absolutamente, como o neno non saía da curta. Cando eu decidín darlle a volta a isto e que realmente o protagonista da curta era o neno e a súa reacción a como a súa nai está pasando ese momento, cambiou radicalmente o plantexamento e entón foi un proceso máis complexo, non? O que fixemos foi, Iago, o produtor e eu, fomos a escolas de teatro que dan clase a nenos na zona da Coruña e gustaronnos moito dúas nenas e Tiago. As nenas non caixaban na personaxe porque tiña que ser un neno por razóns varias e quedámonos con Tiago, falamos con él, varias reunións, incluso un día estivemos con él grabando a voz en off, non para gravala, senón para que asumira como propia os seus sentimentos. Foi un traballo moi bonito. Despois, ali, ese fin de semana, pasamos moi grande con él, porque nos paróns entre grabación e grabación, pois, divertidísimo, un neno rodaxe o que ten. E con Chus foi un pouco como rodado, porque eu xa coñecía a Chus, pero non tiña traballado con ela. Pero Chus daballe clase a Tiago, entón foi como un desencadenante de que todo xurdía espontaneamente. Foi un montón de cousas. Estou a traballar na segunda cortametraxe que vou dirixir, que vai se chamar Aplausos, completamente diferente, outro punto completamente distinto de A Viaxe. Estou tamén con productora propia, Chiripa, chamase, que temos moitos proxectos aí encaminados, fago teatro tamén, entón é un non parar de producir, de intentar dirixir, sacar cousiñas adiante.